Brión acolle este acto por desexo expreso do galardoado veciño deste concello cunha fonda raigame cultural e parte fundamental, por exemplo, da ruta rosaliana. Escoitamos o seu alcalde, o alcalde de Brión, Pablo Lago. Moi boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, quero agradecer a Alfredo Conde e a Asociación de Periodistas de Galicia que escolleran Brión para a entrega desta 11ª edición do Premio José Luís Albite ao noso ilustre veciño. Sempre presumimos en Brión que é terra de arte e cultura. En primeiro lugar, pola nosa ampla programación cultural e iniciativas singulares como os encontros co arte, o Premio Laudamuco para textos teatrais, cuxa entrega vos convido a todos o próximo 16 de maio, coincidindo co aniversario da posta en escena de Laudamuco Señor de Ningures, obra de outro ilustre veciño como era Roberto Vidal Bolaño e que marca o inicio profesional do teatro en Galicia. Pero en Brión tamén podemos sacar peito por ser un municipio escollido para vivir por moitos escritores, pintores, escultores, músicos, fotógrafos e tamén moitos xornalistas que atoparon aquí o seu fogar, como fixo Alfredo en Pedra Aguda. E cos que me gustaría compartir unha frase do noso homenaxeado durante a recollida doutro premio. Unha sociedade que carece de información do medio onde vive é unha sociedade perdida. E anuncia unha gran problemática dos nosos días. Neste tempo de globalización, no que a maioría de xornais están obsesos en informarnos de todo aquilo que sucede no ancho do mundo, eludindo a información que atinxe ao noso propio entorno, a cidadanía transita desinformada e indefensa ante o que sucede no seu propio arredor. E Alfredo ten toda a razón. Xa o di a sabiduría popular. Máis sabe o demo por vello que por demo. En este caso, falamos de alguén que leva máis de 20.000 artigos escritos dende os 16 anos. E seguro que haberá traballadores dos medios de comunicación que pensan que eles tamén andarían preto desas cifras. Pero é un gran erro. O xornalismo actual está marcado pola inmediatez. Antes, os medios competían por exclusivas. Agora, conténtanse con ser os primeiros en conseguir likes, en encher as redes de contidos sen interese de persoaxes prescindibles cun único objetivo, que é o de que o lector faga clic na noticia. En esa batalla polas grandes cifras, o local, o máis próximo, sempre acaba perdendo. Pola contra, eses 20.000 artigos de Conde eran pezas xornalísticas, analíticas, lúcidas, próximas, comprometidas ca verdade e mesmo irreverentes se fose preciso. Un xornalismo comprometido ca terra. E non estou falando de siglas políticas. Vou máis aló. Estou falando do galeguismo, como entende Alfredo Conde. Un galeguismo de proximidade que busca consensos sociais, políticos e económicos, que construye sociedade con cohesións e resiliencias fronte ao mundo global e homoxéneo. Pero para iso precisamos, como non, de xente como Alfredo. Persoas que nos lembran a importancia de reflexionar e contrarrestar a información. Persoas íntegras, comprometidas, que non só comprenden os feitos que acontecen, senón que saiban como contalo para que todos os entendamos. Do contrario, sempre nos quedará facer caso a José Luís Albite cando dixo aquilo de que a televisión é unha cousa que só vale para atender durante os apagóns. Parabéns, ben querido Alfredo, e de verdade, moitas gracias a todos por acompañarnos aquí hoxe, que disfrutedes deste acto.